Contextualizar o Torques de Burela implica a súa inclusión dentro da cultura castrexa, cuxa datación plena establécese entre os séculos V a.C. e I despois de Cristo. Na Mariña lucense hai moitos exemplos de xacementos castrexos costeiros dende Ribadeo ata o Vicedo. Burela, durante a época prerromana, estivo ocupada por un pobo ou etnia determinada que, sen dúbida, traballaba a ourivería. O rexistro arqueolóxico enfróntase a unha habitual descontextualización debido aos achados casuais, o que impide unha interpretación definitiva. A isto hai que engadir que a cultura castrexa era ágrafa e, polo tanto, carecía de textos cos que documentarnos. Pese a elo, as pezas áureas falan por si soas. A produción ourive do primeiro milenio antes de Cristo no ámbito do noroeste peninsular é ben senlleira en cantidade e calidade. Dentro deste panorama, os torques son as pezas máis representativas e entre eles, o Torques de Burela é unha xoia excepcional. O torques, como colar ríxido de metal ou como adorno de pescozo, é un elemento do mundo céltico europeo do primeiro milenio antes de Cristo. Xa dende a idade do bronce constátase a súa presenza, aínda que é na idade do ferro cando se converten nun símbolo distintivo que logo tamén adoptarán os romanos. Esta simboloxía forma parte dunha linguaxe visual que identifica unha serie de códigos só realmente coñecidos nas propias sociedades onde se desenvolveron. A derivación etimolóxica de torquis, retorcer, non significa que todos os torques teñan a variña retorcida. De feito, os torques castrexos responden en xeral a unha tipoloxía composta por unha variña metálica ríxida aberta en forma de C, de sección circular ou poligonal e remates volumétricos. Tipolóxicamente, os torques do noroeste peninsular conforman un ámbito tecnolóxico e morfolóxico específico e distinto ao resto. Nas sociedades prerromanas europeas do primeiro milenio antes de Cristo, os torques, ao igual que outras ollas ou obxetos, eran. Os investigadores sinalan que as xoias, como obxetos de diferenciación social, reflicten a existencia de elites que concentraban poder ou riqueza, e estas, a súa vez, unha organización socioeconómica relativamente complexa. Teñen aparecido colares macizos en tumbas centroeuropeas de príncipes celtas e precisamente ao formar parte dun enxoval funerario demostran o seu carácter de elemento imprescindible para o estatus do persoeiro no alén. Tamén puideron ser unha ofrenda para a divinidade, non obstante, avanzada a segunda metade do primeiro milenio antes de Cristo, non se constata a existencia de torques en contextos funerarios no noroeste peninsular, salvo a súa presenza en bronces votivos ou en representacións castrexas rituais ou cerimoniais. O gusto polo adorno é inherente á condición humana, e os obxetos empregados a tal efecto en cada sociedade son produto da evolución das preferencias estilísticas ou simbólicas. No caso dos torques, estes derivan en tipoloxías e modelos distintos en función dos povos que os adoptaron. Hai unha interpretación dos torques como posible paleomoeda, como medio de intercambio ou como medida de valor, xa no segundo milenio antes de Cristo, debido ao metal usado na súa elaboración e ao seu peso estandarizado. No caso do Torques de Burela, isto é difícil de aplicar por ser o de maior peso de todos os conservados neste ámbito xeográfico e cronolóxico, polo que non cabe dúbida da súa importancia material e simbólica excepcional. O torques é un colar ríxido en forma de C composto por unha variña de sección circular no tramo central e con remates en escocia e tronco de cono. Os 2/3 do extremo da variña están cubertos con arames enrolados de sección plana convexa que conforman 24 espirais nun lado e 22 no outro. O terzo central presenta na zona exterior unha decoración de filigrana aplicada, separada por fíos de sección circular. Estes fíos están dispostos todos eles horizontalmente e recheos a súa vez con outros dous en forma de 8. Na zona interior aparece unha marca en forma de aspa. O Torques de Burela foi descuberto de xeito fortuito no lugar burelés de Castrillós polo neno José Leal Fernández e o seu padriño Atilano López Eijo.
Logo de comprobar que estaba feito de ouro, foi vendido a un xoieiro. Máis tarde, o Torques chegou a Lugo, por onde pasou diversas vicisitudes ata que Trapero Pardo o deu a coñecer en 1955. Estivo temporalmente no Museo de Pontevedra antes de pasar ao Museo Provincial de Lugo para ser exposto coa colección de Álvaro Gil en 1974. As técnicas empregadas para a fabricación e decoración do Torques de Burela son, en primeiro lugar, a fundición co baleirado de metal fundido en molde para o aro macizo en forma de C, e tamén para os arames e fíos. Para os remates usouse o baleirado á cera perdida e a fusión ou fundición adicional para unir os terminais ao aro. Logo, utilizáronse técnicas de deformación como o martelado para darlle a forma requerida e a soldadura para unir outros elementos. En canto ás técnicas decorativas, compre destacar a filigrana para a realización das espirais entrelazadas que conformaron diversos patróns decorativos na superficie da variña. Esta mesma técnica empregouse para entrelazar varios fíos grosos en forma de 8, o que resultou na formación de 6 bandas horizontais no terzo central dos aros. No Torques, aparece unha sinal situada no reverso central en forma de aspa ou cruz que tal vez sexa marca do propietario. A unión do terminal co aro macizo puido realizarse por medio do baleirado adicional ou soldadura metálica combinada co encaixamento das dúas partes. Os remates non teñen decoración adicional e combinan un tronco de cono e unha escocia. Para o acabado, empregáronse técnicas de pulido por abrasión metálica con area ou cinza que unificaron a superficie. Deste xeito, agochábanse pequenas irregularidades producidas durante o proceso de traballo. Polo tanto, o acabado final era uniforme e brillante.